As Rías Baixas foron un dos piares do desenvolvemento industrial de Galicia, impulsadas polo sector pesqueiro e conserveiro. Vigo, en particular, converteuse no centro neurálxico dunha actividade que precisaba dunha ampla man de obra. Esa man de obra estivo conformada maioritariamente por mulleres. As traballadoras das conserveiras desempeñaron un papel esencial no sostemento económico das súas familias en épocas de dificultades. Moitas delas procedían do rural, onde a agricultura tradicional ofrecía recursos limitados. O seu soldo, aínda que modesto, proporcionaba estabilidade a numerosos fogares. Dentro das fábricas, as mulleres ocupaban postos que requirían esforzo físico e constancia en condicións estritas e intensas. O traballo ao axuste exixía un ritmo acelerado e prolongadas xornadas en ambientes fríos e húmidos. Estes factores tiñan impacto na vida das mulleres que soportaban dores musculares e feridas nas mans. A isto engadíase o labor non remunerado na casa despois de saír da fábrica. Mentres o réxime franquista promovía o modelo da muller como anxo do fogar, a realidade galega amosaba unha figura feminina activa e imprescindible no eido económico. Alén das conserveiras, tamén tiñan presenza destacada as mariscadoras que traballaban ao ritmo das mareas e as pescantinas que percorrían as rúas dos centros urbanos cos seus cestos achegando o produto do mar ao interior. Todas elas teceron lazos de apoio mutuo que foron fundamentais para afrontar as exixencias da vida cotiá. Nun contexto marcado por numerosas limitacións, tamén houbo espazo para a reivindicación. A folga de 1931 a 1932, na que participaron máis de 4.000 mulleres, puxo de manifesto a súa capacidade organizativa e o seu desexo de mellora das condicións laborais e sociais. Hoxe, recuperar estas historias é un exercicio de memoria necesario. As mulleres do mar e da conserva deixaron unha pegada profunda, que axuda a comprender o desenvolvemento económico e a identidade das Rías Baixas. Sen elas, parte da nosa historia quedaría incompleta.